Deberan os linieres de fútbol traballar con casco? E as nais dos linieres levar auriculares de protección contra os seus fillos ou seu fillo? Facía ben o enterrador do meu pobo cando dicía "Deus dea traballo"? A meirande seguridade laboral é ter chollo e a ser posible por oposición? E os luns? Que pasa os luns? Os luns ao sol, claro. Por que tanto accidente laboral os luns? Ollo cos luns. Os luns son moi traidores. Eliminémolos do calendario, se é posible. Se despois de suprimir os luns, os días de máis accidentes pasan a ser os martes, eliminemos os martes tamén, fora os martes, e así sucesivamente ata que queden só días tranquilos, como os domingos. É unha idea, se cadra hai que madurala un pouco, pero a responsabilidade individual é clave fronte ao vello malo será. Fronte ao vello malo será, estará sempre a lei de Murphy. Se algo pode fallar, fallará. Ía dicir que ollo coa época de horas extras como o Nadal que vén aí e aumentan os accidentes, pero se cadra non está o forno para estes bolos, así que facede o que poidades. Xa sabemos que a provincia de Ourense produce viños excelentes, tamén bica, claro, entre outras cousas, pero de momento o consumo de bica non parece problemático para a seguridade laboral, si se cadra para a formación do bandullo, pero esa é outra historia. E produce sobre todo o licor café. Ollo coa poción máxica, coas sustancias, os licores, os estupefacientes, esa copa antes de subir ao andamio ou no descanso do matadoiro, o chupito, o toque, o punto. Como lle chamedes? Non convén. Fíxose toda a vida, pero non convén. Logo veñen os disgustos e as lamentacións. Valora no que vale o material, a ferramenta, o arnés, a roupa, aquelo que che dá seguridade. Dálle un toque persoal. Que eres heavy e soldador? A industria pensa en ti. Na tenda, eh? Quero na tenda aí. Fíxate que durante o día podes levar este casco, entendes? Que che dá un toque malote a tope, non? E xa despois á tardiña vas ao ensaio do teu grupo heavy e ponlle nomes tipo, eu que sei, bromuro pola tropa ou machada na parroquia, que tamén que hai aquí en Ourense, machada todo o contexto, machada na parroquia. Tremendo. Diante da dúbida de poño ou non poño o casco, o material de seguridade ten presente aquel lema que di: hoxe vouno facer por min e mañán tamén por min. E lavad as mans. Sobre todo lavade as mans. Por o que máis queirades, lavade as mans. Que vén aí a gripe esa. Está levando xente a millóns no mundo enteiro. Pero se cadra mellor dicírvolo en rap ou en peixe sabo para rematar. Encántame ir con esta pinta e dicir algo así como: lava as mans, como a Pilatos, lavas ben, por todos lados, lava as mans, que vén a gripe A, lava as mans, lava a rúa, lava todo xa, traballa, pero segura, seguro e sobre todo, se podes foxe coa do lume dos contratos lixo. A quen madruga Deus axuda, o saúda, o protexe, o disque, a quen trasnoita non. Se tes turno de noite, Deus que fai? Lava as mans. En todo caso, descansa e lava as mans. Lava as mans, se tes que descansar, dixo Fassbinder. Xa descansarei cando estea morto, e morreu xoven, claro. Lava as mans, como a Pilatos. Lava as mans por todos lados, o que fagas faino ben. Isto inclúe o sexo tamén. Poderíamos actualizar isto por unha atrapallada? Non vale nada, non é nada, é nada, é nada. Nada significa nada. Non paga a pena, nada de nada. E lava as mans, home, feito feito está. Non o dubides, home precavido val por dous, e muller previda por catro, supoño, non? Probablemente sexa así, probablemente recoñezámoslo. En xeral, son máis precavidas do que nós. E fan ben, requete ben, moi ben. Cando calas tamén lava as mans. Pon arnés todo o mes, Andrés, Inés, velaí o tes, bota a man nel, usa a liña de vida, o salvavida, compañeiro, salva a vida, que hai suicidas a mazo, a puñaos, a eito e a moreas, non sexas prea, mira o nome, dío todo, liña de vida, o salvavida. A túa vida, méteo na testa. O casco, como a un churrasco, fundamental e tal, vital, en fin, máis do que capital, chaval. A luva, mira, toque Michael Jackson, meu rei, sen duda. O balbordo deixa xordo, atorde, bum, bum. Mesmo hai quen pensa que a música de Perales ten perigo. Usa auriculares, tronco, fan os rapeiros, ti vas ser menos. Lava as mans, que vén a gripe a. Lava as mans, e lava a luva, lava todo xa, as cámaras de frío, outro lío. Agárrate, rapaz, abrígate, rapaza, como che vexa a túa nai vas ver. Ollo coas inhalacións, con todas elas. Xa sabedes do que falo, non xoguedes co lume, nin co fume, nin co estrume. Ollo co estrume, ollo co estrume. En Laza sí, no entroido sí, na farrapada sí, pero despois da farrapada lava as mans, lava as mans, bota xa bronca, cabrón, xa aforrarás noutras cousas. Fíate e non corras, sobre todo non corras. Vístete a modo se tes presa, piano, piano, vaise lontano, dixo un italiano, as presas non son boas compañeiras. Que xa o dixeron os Siniestro, eses gurús do rock and roll. Ante todo, mucha calma. Ante todo, mucha calma. E lava as mans, con mucha calma. Lava as mans. Se cargas peso, pon a faixa e lava as mans. Se estás no paro, busca chollo, lava as mans. Que teñas sorte porque a cousa está fatal. E lava as mans, e lava as mans. Nunca choveu que non escampara. Aproveita a auga da choiva para lavar as mans. Moita calma, que vén a gripe, que vén aí, que vén a gripe. Moita calma, e lava as mans. Calma, as mans. Calma, as mans. Máximo sentidiño posible. Grazas pola vosa.